Pois esta é unha proposta que ven a raíz dun escrito da Asociación de Empresarios dirigido ao alcalde de Santa Comba neste caso, donde solicitan que haxa reunións entre os portavoces dos partidos dos grupos políticos daqui de Santa Comba e a Asociación de Empresarios para poder chegar a acordos. E, desde aquí da alcaldía pois creo que podemos ir máis alá, parece unha proposta da Asociación de Empresarios moi interesante. E nós, o que estou facendo é preparando unha proposta, pero xa para ir un poquinho máis alá, non? Como dicía, unha mesa de diálogo social donde poda estar representada non só pola Asociación de Empresarios, senón que poda estar representada por unha persona ou dun representante do sector ganadero, representantes de asociacións culturales, deportivas, é dicir, que podan estar todas as asociacións representadas, non? nesta mesa de diálogo social, e desde aí escoitar as súas propostas e que realmente Santa Comba teña propostas que cando vayan a pleno que se podan sacar adiante. Non creo que ahora mesmo o noso concello necesita unha estabilidade, unha tranquilidade política e sobre todo o que necesita é, como dicen sempre, que o pueblo poda estar representado e que se vexa que eles vexan que tamén se conta con eles e que as propostas que se sacan adiante que sean tamén que se vexan reflejados nelas, non? É algo que ten un carácter prácticamente inmediato, non? Sí, a ver, nós en principio estou preparando unha proposta para levar ao pleno ordinario deste último de setembro, non quero equivocarme na fecha, creo que é o 25 de setembro, entonces aí si levo esta proposta para que o pleno se postule. Penso que non debería haber problema porque isto é algo, creo que moi bo para todos, non? Tanto para a alcaldía como para os partidos que están na oposición. Entonces confío en que sala adiante, porque xa digo, non é algo que sala do alcalde, senón que sala dunha asociación de empresarios onde ahora mismo está representada por unha persona, pero son moitos empresarios que están detrás desta iniciativa. Entonces, nós queremos que sea un pouco máis alá, non? Creo que a asociación de empresarios é super importante para Santa Comba, pero depois hai que recordar que hai asociacións culturales, deportivas, sobre todo o sector agrario, que hai moi importante, o sector ganadero aquí para nós, para Santa Comba, e poder ter unha mesa de diálogo que depois xa se miraría con que frecuencia se fai, non? Pois se fai unha reunión cada mes, cada 2 meses, e poder, escoitar de primeira man e que haxa unha cercanía, non? Entre o pueblo e o que é o goberno de Santa Comba.